Prezada Marí, penso que xa é tempo de contra a verdade, de pedir desculpas e, sobre todo, de dar as grazas. Fixei mentí na Universidade da Sorbona. Estabas feliz, e o teu cabelo longo destacaba na sala. Eras a única muller. Levaba toda a vida agardando por alguén especial, agardando por ti. Foi en Nadal, lembraste? Hai case 121 anos do meu bautizo. Aquel 26 de decembro por fin me puxetes nome. E encántame. Sabía que coas pistas que cheía deixando conseguirías. gocei tanto de todos os momentos xuntos, no laboratorio mentres con tanto agarimo separaba os pequenos anacos de pesblenda todo para toparme por primeira vez. Cando che o teu segundo Nobel por meteres descoberto, cando en plena Guerra Mundial me levaches nunha maleta a burdeos para poñerme a salvo, sinto, Mari, non sabía dos consecuencias esmagadoras. Non vingo ao meu lado escuro só pensaba nas miñas virtudes. Eu non quería facerche dano. Sigo lembrando o teu derradeiro suspiro. Levo achantado na miña cortiza como se fose outra capa electrónica máis. Canta razón tiñas, Mari. Nin te imaginas cantas vidas salvamos coa radioterapia. Gracias, Mari. Gracias por me dores a túa luz. Sempre teu, radio.